Esta festividade representa o punto de unión, digamos, de todo o sector aquí en Valdeorras, de que pasa este fin de semana probando uns con outros os seus viños e dándolle a probar a todos os tantos veciños como os visitantes deses días en Valdeorras que poidan probar todos os nosos viños. Animar a xente a que veña, sobre todo por o protagonismo desta feira é o viño. O viño é o que marca todo, probar viños de distintas adegas, ningún é igual, temos a sorte de que non están uniformados, de que cada viño é distinto, cada bodega produce, aínda que as variedades son as mismas, cada bodega ten o seu toque, e ao final tamén coñecer os adegueiros, que non é só o produto, sino tamén a xente que está detrás do produto, que en moitos casos son entrañables e nos dan unha perspectiva distinta do que se está facendo e como se fai.